Ata hai pouco máis de 10 anos desta mina, situada entre Valga e Catoira, extraíase arxila. Coa creba da empresa, o co que deixou encheuse de auga, pero deixando incompleta a súa rexeneración. Uns traballos que se están acometendo agora con fondos europeos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno Central. Decidimos que o emprazamento de Trema era un dos adecuados para facer esta restauración, que intenta compatibilizar esa restauración xa en certo modo natural que se produciu co oco do dereito mineiro coa xeración dun lago e compatibilizámolo con unha actuación que ten que ver sobre todo coa seguridade do emprazamento. Como se puido ver, pois estamos a instalar un peche perimetral tras a realización dunha roza previa ao inicio dos traballos. Explican que o reforzo da seguridade é fundamental polos desniveis do terreo que supoñen un perigo para aquelas persoas que camiñan por esta zona de monte. A diferencia de outras lagoas recuperadas na zona, neste caso non vai ter un fin lúdico, pero sí potencial medioambiental. Son lagoas que lle dan un valor diferencial aos dous concellos. A nosa intención é que se poida disfrutar dela, pero dende un punto de vista máis paisaxístico e non lúdico. Os alcaldes agardan que con esta actuación a xente deixe de botar refugallos nesta zona. Destacan tamén o seu valor medioambiental. Garantirase que non se acabe convertendo isto pois nun foco de un vertedoiro, non? E tamén, pois seguramente garantir, por outra parte, aquí chegan aves, incluso hai por aquí pois patos, etc. Entón, pois será bo que se manteña esta lagoa o máis no mellor estado posible. Ademais, os rexedores creen que a lagoa ofrece outras opcións. Propoñen, por exemplo, que poida ser un recurso do que botar man en caso de incendio. O que pedimos á Consellería era que deixara un acceso, unha entrada, de forma que aproveitar a agua que hai aí e que poidan ser utilizada para incendios, non? En caso de incendios que poidan entrar aí incluso helicópteros ou que poidan entrar vehículos. Eso é a petición que fixamos nós, non? Ademais do peche das zonas máis perigosas, na contorna vanse plantar un 100 de exemplares de especies autóctonas.